Aínda que xa existían cursos de español para inmigrantes, dende a Cruz Vermella de Boiro detectaron unha crecente demanda da poboación estranxeira para mellorar as súas competencias en lingua galega. Temos xa español para inmigrantes e veíamos que moitas veces non chegaban a ter unha integración social plena porque tiñan dificultades co idioma. Entonces, porque ao final creemos que a lingua é o vehículo integrador para todas as persoas que chegan alleas ao noso país, falando e mantendo unhas conversas ca concelleira, pois nos transmiteu ese apoio hacia poder elaborar un proxecto de galego para persoas migrantes. O Concello de Boiro acolleu de bo grao a proposta da Cruz Vermella e a mediados deste mes porá en marcha este curso que busca favorecer a integración sociolaboral das persoas migrantes, o tempo que contribúe á normalización lingüística e uso do galego. Nos pareceu unha idea excepcional o de poder levar o galego pois tamén a unha comunidade en concreto, que son as persoas migrantes que estén no noso concello, por dous aspectos. O primeiro, evidentemente, que é un medio de favorecer esa integración a que facía referencia Natalia fai un síntese, esa integración social, económica, cultural, de todas estas persoas que de algún xeito necesitan un impulso, un apoio por parte de entidades como Cruz Vermella e na que colaboramos o Concello de Boiro e que tamén de algún xeito permita esa integración social tamén no idioma do noso país que é o galego. E por outra parte, como non, tamén é favorecedor da normalización do uso da lingua galega tamén no noso concello. Esta iniciativa vense sumar a outras moitas promovidas polo Departamento de Normalización Lingüística, como a elaboración dunha ordenanza de uso da lingua que se atopa en fase de exposición, así como numerosas accións en materia de emprendemento, ámbito digital e infancia.